Os cadetes de Ese de Chantada empataron a 2 tantos no partido de ida da primeira rolda da fase de ascenso. No encontro celebrado pasado sábado no Sangoñedo, os de Rodrigo adiantáronse no marcador, pero non conseguiron conservar a súa renda. Esperábamos un equipo que dominara o balón, un equipo fuerte, un equipo ofensivo, e despois tamén, na maneira que plantexamos o noso partido para non encaixar goles, deuse o partido que prevíamos. Na primeira parte, podes dicir que, eles tiñan o dominio, nos esperábamos buscar algunha contra, non houve así ocasións claras para ningún dos equipos, entonces chegamos 0-0 ao descanso. Ao empezar a segunda parte, falamos de intentar seguir ca mesma idea, pero ter un poquinho máis claridade ou recuperar o balón para ser un poquinho máis rápido. Aos 5 minutos, aproveitou unha contra Seso, puxémonos un 0, entonces iban salindo as cousas como queríamos, el seguinte o balón, nos xa por diante no marcador. 15 minutos despois, outra xogada individual de Seso, daríanos unha ventaxa que foi unha pena que non lográsemos defender, porque no minuto 67 seguíamos 2-0, ata que nun erro individual, os metemos no partido, puxémonos 2-1 e despois, a falta de 5 minutos para o final, entre o desconcerto que tiñamos ao encaixar aquel gol, lograron empatarnos. Tamén outra xogada así embarullada, que houve rechaces, ao final, que ollo o balón no segundo pau, e nada, 2-2, un pouquinho o partido que esperábamos, unha pena encaixar os goles. Os chantadinos viaxarán a terras pontevedresas para xogar a volta este domingo ás 11:30 da mañá, coa victoria como obxectivo. Nos falamos de intentar gañar. Creo que lle fixemos fronte ao primeiro equipo de Pontevedra, que quedaron primeiros, o do Grove. Se fixemos fronte unha vez, temos que intentalo dúas. Ahora mesmo non nos vale outra cousa que non sea ganar. É a idea que levamos, despois poden pasar moitas cousas, pero estamos traballando para eso, estamos falando de xogar moito máis ofensivos, é dicir, de intentar roubar o balón un poquinho máis arriba para poder ter a portería máis cerca e intentar marcar. A semana pasada, Rodrigo comentábanos que o primeiro obxectivo do seu equipo nesta fase era competir ante o campeón de Pontevedra. O preparador considera que se conseguiu, pero é ambicioso. Sí, pódese dicir que sí, pero claro, para nós é o que falamos. É un premio chegar ata aquí, pero unha vez que te ves aquí dentro, queres competir o máximo que podas como outro día, e por que non intentar superar a eliminatoria. Sabemos que é un premio, sabemos que é para disfrutar, pero unha vez aquí metidos temos que ser ambiciosos e ir ao Grove, xa que unha vez demos a cara, volver a dar outra vez, volver a competir, porque non ganar ali. Agardamos que así sexa e os cadetes avancen cara á seguinte eliminatoria.